Bueno, estamos todas e todos, vamos a dar comenzo, en este caso, a sesión extraordinaria do Concello Pleno, único obxecto e puntos de debate. Primeiro, a declaración por parte da Corporación Municipal do Concello de Narón da condena e rexeitamentos públicos e firmes de calquera forma de narcotráfico, crime organizado e branqueamento das súas figuras e manifestación de apoio institucional ás vítimas e ás entidades que loitan contra a drogadicción en Narón. 2. Condena institucional de calquera comportamento, xesto ou manifestación pública que poida supor unha banalización ou blanqueamento das consecuencias do narcotráfico. 3. Exixencia de desculpas formais por parte dos concelleiros implicados a toda a cidadanía de Narón e en especial as vítimas do narcotráfico e as súas familias polo erro convertido e o dano á imaxe e a loita contra a droga no Concello. 4. Reiterar o compromiso ético e exemplar de todos os representantes municipais na defensa dos valores de honestidade, responsabilidade e dignidade institucional. E 5. Dar traslado deste acordo aos medios de comunicación e publicar a declaración institucional na web e canles oficiais do Concello de Narón. Algunha intervención? Jorge. Bueno, comezo primeiro agradecendo neste caso ao Partido Popular que suscribira co Partido Socialista esta moción. Tamén agradezco a vostede, señora Ferreiro, que tuvera ben pospoñer este pleno extraordinario o último día do mes co pleno ordinario, tendo tantos días que podíamos haber celebrado este pleno e non celebrar estas horas. Dito isto, entendésemos sarcasmo. A comezos deste mes de outubro, na Feira da Mel, dos concelleiros do seu equipo de goberno, señora Ferreiro, presenciaron como nun dos postos se encontraba Laureano Ubiña, un dos personaxes máis noxentos da nosa historia recente, asociado ao narcotráfico, condenado con penas de casi 30 anos. Este señor estaba ali nun posto, vendendo, creo que era viño que estaba vendendo. Pero non só estaba vendendo viño, tiña un libro das súas memorias como narcotraficante. A súa concelleira de festas, de mercados, desoíndo as súas obrigacións, porque ali non era para vender, nin para promocionar ese libro. En vez, en lugar de facer o que tiña que facer, que era, pois neste caso, a organización que nos correspondía a nós, decir e exixir que ese señor se fora dali, que fixeron o seu concelleiro, neste caso de Sanidade, e a súa concelleira de festas, foi facerse unha foto con ele, como se estuéramos falando dun persoaxe famoso, digno de seguir, de exemplo. Esa foto, para máis inri, subiuse ás redes sociales do noso Concello. Esas redes sociais, como tantas veces lle digo, que fan uso partidista delas, que pensan que o seu Facebook, o seu Instagram, as súas redes sociales, as de Terra Galega, porque eu lle pregunto a vostede directamente, señora Ferreiro, que é máis relevante para a sociedade? Que hoxe este pleno se anuncie neses canales de comunicación oficiais ou que apareza un concelleiro indo a unha feira de mercados? Pois para vostede o máis relevante é que vayan. Cometeron un erro, sin dúbida. Estou convencido que cometeron un erro. Pero non só un, cometeron varios. Pero o primeiro erro, señora Ferreiro, é non pedir desculpas públicamente. Ese é o primeiro erro. Porque vostedes, cando se fixo pública esta noticia, o que contestaron foi que era unha imaxe privada. Mire, señora Ferreiro, eu me refiro, non sei que clase de concelleiros ten vostede no seu equipo de goberno. Dende logo eu e o Grupo Socialista escaparíamos dese señor. Nunca faríamos unha foto con ese señor. Nunca faríamos unha foto con ese señor. E yo pode decir con a certeza, como pai de fillos, nunca permitiría que a miña imaxe se me asociase ao narcotráfico. E yo digo así. E aquí hai xente, por desgraza, que tuvo netos e fillos na droga, nese mundo. É así. E vostede, señora Ferreiro, o que tiña que haber feito esos concelleiros era pedir disculpas. E por eso nos vimos na obriga de traer este pleno. Un pleno que entendemos que é un pleno moi sinxelo. Nós, única e exclusivamente, o que pedimos é que os seus concelleiros pidan desculpas á familia. E pidan disculpas porque feriron moitas sensibilidades. E lle quero facer unha pregunta, señora Ferreiro. Por que lle interesa a Terra Galega que sigamos sendo o maior supermercado da droga do noreste de España? Por que lle interesa a vostede, señora Ferreiro? Que se está facendo a nivel urbanístico? Que se está facendo que ten que ser o Partido Socialista o que solicita, neste caso, unha xunta local de seguridade despois dun ano e medio? Sí, señora Ferreiro, non dé a cabeza que é así. Non dé a cabeza que é así.
E, por certo, ahora alégrome que por fin introduza nun desos puntos a loita contra o narcotráfico. Iba sendo hora. Pero mire, hai un dito xa bastante antigo que non basta con parecer ser honrado, senón que hai que parecelo. E éticamente, señora Ferreiro, éticamente, vostede e o seu goberno, lamentablemente, xa están asociados a esa figura, e a ese estigma, e a esa lacra. E o que non imos permitir como Partido Socialista é que se emponzone a imaxe deste Concello. Por eso traemos aquí este punto para exixirlle aos seus concelleiros que pidan desculpas. Moitas grazas. ¿Alguna outra intervención? ¿Alguna outra intervención? Germán. Grazas, señora alcaldesa. O motivo que nos reúne hoxe non é lamentablemente un asunto de xestión municipal nin dunha proposta destinada a mellorar a vida das nosas veciñas e veciños, senón un feito que xerou unha fonda preocupación e un rexeitamento xeneralizado na cidadanía de Narón. Non se trata dunha simple anécdota nin dunha foto sin importancia. Trata de un xesto que transmite unha imaxe inaceptable para representantes públicos, especialmente nun concello que, como o noso, sufreu consecuencias do narcotráfico en estas familias, en tantas familias e xeneracións, e que sigue sufrindo hoxe en día ese problema. A presencia dun condenado por tráfico de drogas nun evento local é o feito de que membros do goberno municipal se fotografiasen con el de maneira cordial e pública supón unha grave falta de sensibilidade institucional, de desprezo á memoria de vítimas do narcotráfico e unha ofensa aos valores que deben guiar a acción pública, exemplarizante a responsabilidade e o respeto á cidadanía. Desde este grupo consideramos que Narón non pode mirar para outro lado, ante comportamentos que prexudican a súa imaxe e a confianza dos seus representantes. Por iso, solicitamos unha reprobación formal dos concelleiros implicados e unha condena pública do ocorrido por parte do Pleno do Concello de Narón. O Concello debe deixar claro que non todo vale, que non se pode branquear nin normalizar a quen tanto dano causou, e que a representación pública exixe manter os límites éticos que non poden ser traspasados. Narón é unha cidade traballadora, digna e honesta, e merece que quen a representa este á altura deses valores. Nada máis e moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Román. Ben, primeiro, quero deixar claro que este goberno, este partido político, sempre condenará e rexeitará calquera relación ou connivencia con narcotráfico ou calquera actividade ilegal. A loita contra estas lacras é innegociable e non admite ambigüedades. Este non é un caso de corrupción, abuso de poder ou mala conducta no cargo. Trátase dun incidente lamentable que se puxo en desproporción e que algúns están a tentar aproveitar con fins partidistas. Os concelleiros en cuestión deron explicacións claras, mostraron a súa disposición a cooperar con total transparencia e recoñeceron que foi un erro permitir que esa foto se instrumentalizara. Pero un erro non é un delito, e unha foto non é unha falta ética grave. E francamente, dóeme ver algunhas persoas chegar hoxe a esta sesión plenaria con mans manchadas de hipocresía, porque tanto PSOE como PP, os dous grandes partidos deste país, pasaron por situacións moito máis graves, con fotos, amistades incómodas e con verdadeiros escándalos. Entón, que pasou? Naquel entón instábase a prudencia, enfatizábase o respeto pola presunción de inocencia e non se debía xulgar sen probas. E agora, cando a persoa afectada non leva a súa afiliación política, eses principios xa non se aplican. Nós, neste grupo, creemos que a política debe basearse en feitos, non en titulares, na responsabilidade real, non en linchamentos mediáticos. Defender a un compañeiro que foi inxustamente atacado non é encubrir nada. É defender a xusticia e a decencia na vida pública. Non contribuiremos a un espectáculo que só dana a imaxe do Concello e distrae dos problemas reais da nosa veciñanza.
Por suposto, pedimos disculpas a calquer persoa que se puidera sentir ofendida por esta situación. Esta sesión plenaria debe levarse por riba do ruído e dos intereses partidistas. Non podemos permitir que unha fotografía pese máis que unha traxectoria do servicio público. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Jorge. Bueno, en apelación directa, o Partido Socialista sempre que tuvo algún caso semellante o que ahora mesmo está tendo Terra Galega actuou enérxicamente e cortou polo san. Por lo tanto, non hai ninguna dúbida nisso. Respecto a unha das calidades que ten que ter un político, a primeira delas ten que ser a humildade. A humildade para coñecer os erros. E cando un se equivoca, pedir desculpas. Non é a vostede, señor Romero, a quen queremos escoitar. Queremos escoitar os concelleiros implicados. Que collan e pidan disculpas. Eso é o que teñen que facer. Que demostren que son dignos representantes do noso concello. Que cando se equivocan, piden disculpas. Porque que clase de gobernantes e que clase de goberno é este onde unha foto cun narcotraficante do calado, que é Laura Noviña, pasa aquí sin pena ni gloria e sin ningún tipo de responsabilidade? Lembro-lles, señora Ferreiro, que un dos concelleiros en cuestión ten a área específica de sanidade. É chocante, verdade? Falaba o seu portavoz, o seu voceiro, de que este pleno nos distrae da realidade e dos principais problemas que temos. Creo que os principais problemas que temos a día de hoxe en Narón, un dos principais, ahora mesmo, é a droga. Yo digo sinceramente, señora Ferreiro, é a droga. E comportamentos dos seus concelleiros, o único que fan é que un señor, neste caso, ex narcotraficante, por non decir que está pendente dunha sentenza por tráfico de cocaína na Audiencia Provincial, neste caso de Asturias, ese señor, a día de hoxe, pois mire, sigue facendo vídeos nos que, por certo, defende os seus concelleiros e ataca este partido. É estupendo, Se vostedes queren estar dese bando, dese lado, perfecto, pero non é do lado do que vai estar o Partido Socialista. E eu, de verdad, agardo que rectifiquen. Espero que este turno de palabra, e se lle digo, espero que este último turno de palabra pidan disculpas polo daño que fixeron a tanta xente, que collan o micro e pidan disculpas. Algunha intervención máis? Olaya. Aquí pediuse un pleno extraordinario por dous grupos que nos creemos que temos que mirar tamén, porque isto pode ir perfectamente nun pleno ordinario e non supoñer os gastos que supoñen ter outro pleno, por iso nos tamén as corporación por lei se dá tal, nos donaremos a parte que lle corresponde ao BNG a entidades sociais, pero tamén quero decir unha cousa. Aquí o que aparece son unha serie de puntos, digo, porque se están debatindo que con a declaración por parte da Corporación Municipal do Concello de Narón da condena de rexeitamento público se firmes de calquera forma de narcotráfico, crime organizado, branqueamento das súas figuras, creo que estamos todos e todas de acordo e creo que con iso é o que tamén nos temos que condena institucional de calquera comportamento, xesto, manifestación que poida supor unha vandalización. Creo que a foto, que creo que o saben tamén as persoas, que foi pois non deberían non terse feito, pero tamén creemos que nós non somos ninguén para facer xuizos de moralidade ni nada, e menos entre persoas adultas, e que non, ou seja, isto non é, non é un xulgado onde uns acusan, outros deféndense e hai unha sentenza. Entonces, nós cos puntos que hai aquí, pois estamos de acordo, que é o que aparece aquí, puntos de debate, non? O sea, creo que espero que non haxa dúbida de que o Bloque Nacionalista Galego está en contra do narcotráfico, calquer crime organizado, branqueamentos de capitais, etcétera, etcétera, e tamén con iso nos imos quedar. Algo outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a verdade é que, señor Romero, estamos en Narón.
unha cidade que, por desgracia, é históricamente un dos principais centros de distribución de drogas do noroeste de España. Mire, este asunto non é unha anécdota ni unha frivolidade. Que concelleiros do goberno local poseen un acto público en Laureano Viña, un coñecido narcotraficante, é algo profundamente inadecuado e irresponsable. Falamos dunha persona condenada por 2 delitos que máis dano fixo, segundo facendo tanto a Narón como a Galicia como a outros territorios. O narcotráfico que destruiu vidas, familias e comunidades enteiras. Non se trata de xuicios morais, senón de coherencia institucional e exemplaridade pública. Un representante público debe saber en todo momento o valor simbólico dos seus atos e das súas imaxes. Esta foto, por motivo que se queira minimizar, envía unha mensaxe equivocada á ciudadanía, especialmente a quen loitou ou perdeu a alguén por culpa da droga. E, desde logo, sería desexable un xesto de rectificación e ao respeto cara ás vítimas, cara ás familias que sufriron esta realidade tan dura. Non se trata de buscar titulares, senón de manter a dignidade das institucións e lembrar que a política local tamén ten que dar exemplo en valores. Nada máis e moitas gracias. Algunha outra intervención? Algunha outra intervención? Para rematar, un minuto. Sí, brevemente. Bueno, dentro do Partido Socialista creo que se trouxo a este pleno uns puntos que eran sinxelos, que eran fáciles de asumir neste caso polos concellos implicados, visto a negativa, a resistencia e a súa falta de humildade e empatía coas vítimas. Dentro do Partido Socialista, pois, humildemente, o que lles pedirimos aos concelleiros que están implicados nesta fotografía a súa dimisión. Bueno, eu, como comprenderá, non podo facer moito, vale. Solo, se interesa, pero non podo facer nada, como comprenderá. Agradecería silencio, porque están protestando aquí que non oi, e a verdade é que agradezco, solo un segundo, agradezco un minuto que é o que vou a emplear para rematar este pleno. Creo que non están vostedes, nin os partidos que representan, para dar clase de moralidade a ninguén, e aínda menos hoxe, despois do que aconteceu no Senado. Silencio, por favor. E se estes ataques persoais que fixeron a estes 2 concelleiros do noso grupo conseguiron algún voto, que para vostedes sexa. Porque lles vou a ser sinceira, creo que en política non vale todo, e enorgullézome de decirlles que nós somos diferentes. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Dase por rematado o pleno. Moitas grazas. Boa tarde a todas. A tomar por culo.